instalacións en Carballo, Polígono Industrial de Berto. That's all I need, all I want is for you to stay a little longer now. With arms Vamos a conocer. around me like a border. Like the air. Poderíamos probar o acceso á gama, o Kia Picanto. Tamén poderíamos probar calquera dos dous superventas, Stonic e Sportage. Pero onde máis está destacando agora Kia é na gama electrificada, nos híbridos enchufables ou no 100% eléctrico. Incluso o máis lógico sería que probáramos a última novedade de Kia, o novo Kia Sorento. Para min, se me dan a escoller, obviamente prefiero probar a versión máis deportiva da gama, este Stinger GT. Enseguida vamos a comprobar si este coche é tan gran turismo como estas siglas presumen. A primeira vista, pódese decir que sí. Este diseño conserva bastante similitud co seu prototipo original, que foi presentado en 2011 como Kia GT Concept. Eu xa tuve a sorte de velo por primeira vez na súa presentación comercial para Europa no Salón do Automóvil de Ginebra de 2017. Pero a día de hoxe vas con el polas calles transitadas e a xente gírase para ver que coche é, como se dun superdeportivo se tratase. Ten moita personalidade e desprende deportividade, mires por donde o mires. Para falar do equipamento deste coche, poderíamos facer un vídeo de unha hora, porque non encontro ninguna extra que poida levar un coche no ano 2020 que non leve este Stinger GT. Desde uns asientos deportivos de piel eléctricos con memorias calefactables e ventilables, unha columna de dirección tamén regulable eléctricamente, acceso e arranque por botón, faros full LED adaptativos e hasta unha pantalla táctil a color con capacidade para conectar as aplicacións do noso smartphone mediante Android Auto e Apple CarPlay. Cámara de visión 360 grados, portón traseiro eléctrico, teito solar panorámico e incluso un equipo de frenos á altura das prestacións deste motor, confiando na superconocida Brembo con pinzas de 4 pistóns adiante e de 2 atrás, con uns discos de 350 mm no eixe dianteiro e de 340 mm no eixe traseiro. Outra cousa positiva, baixo o meu punto de vista, é que o portón traseiro abre coa luna incorporada, o cal nos permite cargar con facilidade bultos grandes e que nos dá acceso a un maletero que, sin destacar entre os rivales, ofrece uns aceptables 406 litros de capacidade. Chega o gran protagonista de este GT, o seu motor, que con 3.300 cm3 e 2 turbos rinde unha potencia de 370 cabalos e 510 Nm de par desde solamente 1.500 revolucións por minuto, o cual catapulta a esta mole de casi 2 toneladas de 0 a 100 km/h en solo 4,9 segundos. Este V6 é sin duda o produto máis bestial fabricado por Kia hasta o momento. E como non todo vai ser correr en línea recta, para poñer os seus coches deportivos a punto, o grupo Hyundai Kia fichou ao que fora ingeniero jefe da división M Performance de BMW, Albert Dittmann. Isto danos unha idea de como axustaron cada parámetro de suspensión, freno, motor, caixa de cambios, dirección, etc. para facer deste un chasis deportivo con mayúsculas. Cando accedemos ao interior deste coche, o primeiro que vemos é que para ser unha marca generalista os materiales son de primeirísima calidade. Ao acceder, pulso o botón de arranque e tanto o asiento como o volante se regulan automáticamente para a miña última posición de conducción. O volante é de cuero con esta zona microperforada para un mellor agarre. Os asientos son calefactables en 3 posicións e ventilables noutras 3 posicións. Volante calefactable, sensores de aparcamento e cámara 360 grados. Postos aos mandos deste volante, temos unha dirección dun tacto moi premium, as suspensións son bastante duras, pero bueno, axeitadas para a filosofía deportiva. Os aislamientos deste coche son moi bons,
fai moi pouco ruido de rodadura e traslada moi pouco ruido interior do coche. De feito, para ser un coche deportivo, faise raro que pase tan pouco ruido do motor e do escape adentro. De feito, parte do sonido que se percibe é simulado polos altavoces polo equipo de sonido Harman & Kardon, 15 altavoces que nos trasladan un sonido ficticio ao interior para percibir un pouco máis de deportividade. Entre as dúas esferas de velocímetro e contrarrevolucións temos unha pantalla a color de 7 pulgadas na que podemos ver a presión dos pneumáticos en tempo real, cronómetro, ordenador de bordo con distancias e consumos e incluso unha brújula, entre outros. Pero aparte desta información, verémola tamén proyectada directamente no parabrisas, gracias a este genial head-up display para que non teñamos que desviar a vista da carretera. A sensación de ir pegado ao asiento neste coche é espectacular. Quizá sea o coche máis rápido que eu provei na miña vida. Vamos facer aquí unha pequena aceleración para que poidades comprobar que, bueno, a sensación non hai de ter, pero que vas pegado ao asiento, vamos. E xa está, non se lle pode dar máis porque rebasaríamos os límites legales de forma demasiado fácil. Vamos agora a falar de consumos, e que todas estas prestacións e sensacións non iban a ser gratis. Durante esta proba fixemos unha media de 12 litros cada 100 km. Penso que andando normal, sin aceleracións nin frenadas fortes, se podería chegar a 10 litros cada 100 km. Pero quen compra un coche destas prestacións vai a querer disfrutar desas sensacións de vez en cando, e tampouco vai andar mirando o consumo, con lo cual unha media real andaría sobre eses 12 litros de media. Chegou o momento de falar dos rivales, que neste caso serían marcas premium, como Audi S5 ou BMW 440i. Sei que son rivales a priori superiores, pero tamén moito máis caros. Hai que ter en conta que todos esperamos grandes cousas de BMW ou Audi, pero nadie esperaba esta gran berlina GT de Kia. A verdade é que lle saliu un produto moi bo e un moi bo digno rival. Ten puntos malos, por supuesto. Eu destaco a visibilidade sobre todo traseira, que pola caída do techo fai que vexamos pouco hacia atrás. O túnel de transmisión tamén é moi voluminoso, e o ocupante da plaza central viaxará incómodo. Por contra, e en positivo, a potencia abruma e a relación calidad-precio aos 7 anos de garantía, que é a máis amplia do mercado, fan as bazas fortes deste coche. Por último, o precio. Decir que este coche novo costa uns 53.000 euros descontos incluídos. Esta unidade en especial é de febreiro de 2019 e ten 25.000 km. Infórmanme que está en venta desde 40.000 euros, vinculando a financiación. Podedes velo no concesionario Kia Carballo Corgal Automóviles, a que nos gustaría agradecer unha vez máis como prestaran para probar e enseñárvolo. Gracias por ver o vídeo e ata a próxima.